Tempos de Grises é o novo traballo da Asociación Cultural Fallado da Memoria de Vilagarcía. Trátase dunha exposición que recorre a historia do noso país dende a fin do franquismo ata finais dos 80, con especial fincapé nas primeiras eleccións municipais. Tempos Grises, ou Tempos de Grises, é unha exposición que ven a celebrar o que non fan nestes momentos as institucións. Realmente os 40 anos das primeiras eleccións municipais e tamén os 40 anos das primeiras eleccións xerais pós-Constitución. A exposición estrearase o día 9 e está dividida en dúas partes. E esta primeira etapa que vamos a desenvolver, que inauguramos o día 9, vai desde o finales da dictadura hasta o golpe de Estado do ano 81. E despois hai unha segunda parte que será os anos 80 ao completo. Ademais das imaxes, a exposición tamén ofrece periódicos antigos, folletos, prensa prohibida, vídeos e música da época, dúas proxeccións do documental Despois de, diversas charlas e pecharase cun faladoiro. E neste mesmo espacio vamos a realizar unha serie de charlas que comenzan a finales deste mes con Xari Alabau e Rafael Pillado e que van a rematar xa casi en xullo con un faladoiro de distintas personas de Vilagarcía que van a falar de aqueles momentos localmente, ¿no? Pero polo medio hai outras intervencións como Vázquez Fouz, Beiras. A exposición estará dispoñible ata xullo. A entrada é gratuíta e o horario de 10 a 12 horas e de 17 a 21 horas.